Bueno, pois esta é un pouco a historia dos muiños. A min os muiños recórdamos sempre, pero claro, eu nací no 37, pero é que antes do 37 eses muiños xa existían. Nos tempos de miña nai e de miña abuela xa iban a moer a eses muiños. E máis, non só era deste contorno, senón da zona por aí hacia as Neves ou máis lexos, que viñan de verao a moer aquí, porque por alá os regatos secaban e este muiño, ou este río do Arenteiro, levaba moita agua, entonces aquí de verao, pois, ainda tiñan agua para moer. Que penso que algunhas veces ainda tiñan tamén problema coa agua de verao, pero bueno, non como por aí. Entón viñan a xente por aí en cabalos, desde eses sitios, traía o grao e viña aos muiños estes. E despois, cando foi da guerra, nos tempos da guerra e da posguerra, o que traballaron eses muiños, como os fornos, a xente tiña que comer, entonces compraban nas feiras o fruto, os que collían xa o collían, e os que non compraban, ou iban a buscar a outros pueblos onde o cosechaban, e viñan a moer, e moían nestes muiños e cocían nestes fornos, porque era a única maneira de comeren. E iban vender o pan polos pueblos e polas feiras e polas ribeiras. Jesús, o meu home, pois traballaba co fruto, vendía as cousas, non sabes? Collemos aquel muiño e fomos para ali, porque antes tiña que ir moer a outro lado e deixarlle ali algo por facelo, non sabes? E ali alquilamos o muiño que estaba, os donos estaban en Venezuela, por certo non volveron máis. Estivemos ali 10 anos e pico. A mí recórdame o muiño do Ángel, o muiño do Herminio e o muiño do Filomeno. O do Filomeno había dous muiños, un da parte daqui da ponte e outro da parte da lá, pero eran todos estaban todos na mesma finca, porque tiñan unha finca, era unha propiedade moi grande, e aí estaban eses dous muiños. Me acordo que aquí vivía un tío meu, chamaba Alfonso, que tiña un muiño aquí abaixo da puente, a casa aí onde está o roble ese, enfrente había outro muiño, con un cubo, que vinaba por aquela presa. Aquí estaba a pasarela de madeira que había, un puente de madeira, ao lado deste, pero máis baixo. Os do Herminio un pouco máis abaixo, que me recorda a señora Leonisa, que era moi boa moza e moi boa persona. Despois había o do Ángel, a Albina, moi traballadora tamén a Albina. E despois, máis abaixo aínda, había outros, chamábanlle os do Minisildo, que tamén tiñan moita clientela. Pois no muiño había moito que traballar, porque viña a xente a buscar fariña, a buscar, a comprar, que lla moéramos e todo eso. A casa estaba nun altiño, sabes? Estaba así nun sitio máis alto. E por aí viñase había que ir ali para te explicar estas cousas. Viñase de Godás, e viñase por ali, e máis de Lungoseiro por arriba, outros. E viñan e baixaban, e viñan ali, e eu tiña que ir ali a atendelos e todo eso. Eses muiños, pois, formaron parte da vida destes povos. Meu abuelo, aí se vedes o cartel xa di que comprou este muiño no ano 1942. Entón, digo eu que non hai ser moi experto nesto, na historia, está claro que é na casa da posguerra. Entón, na época da posguerra xa sabemos que todo era fame, miseria,
cartillas de racionamento, autarquía, no sentido que a xente, os muiñeiros, tiñan que traballar, ou traballaban, neste caso, no caso dos meus abuelos, traballaban no muiño, pero tamén traballaban os eidos, traballaban o que sei, no traballo dos eidos e das hortas, digo, quería dicir o seguinte, que en canto a parte dos eidos, aquí, meus abuelos traballaban, mirad, traballaban ao outro lado do río, un sitio que se chama Requeixos, que está bastante cerca do Isisfaria, do que hoxe é o Isisfaria. Traballaban tamén, despois, na Puza do Liño, a Puza do Liño que é en Godar de Arriba, e tamén traballaban, así que fixades vos, traballaban o que se chama o Salgueiriño, que é un pouco cerca de Longoseiro. Quero dicir con isto, depois aquí, a parte esta onde están os castiñeiros, aquí tamén había unha finca ou un eido onde se sementaban, outra vez botábanse as patacas, outra vez botábanse as xudías, outra vez as cebolas, bueno, tipos da casa, non? Que, por qué? Porque desta maneira, pues, era unha forma de que, aparte de traballar no muiño, pues, esa era unha forma de salir do apuro daquela época, porque, claro, que vou dicir o daquela, pues, nese momento, pues, todo era o que dicía, pobreza. Bueno, pois, vou dicir como era a forma de traballar, non? Por exemplo, un día calquera, meu tío Isa levantábanse sempre de madrugada, non? A parte que de noite estaban camoendo dos millos e de centeo que viñan das aldeas e por aí, pues traían hilos. Bueno, entonces estaban ca muiñada e levantábase, como decía, a mañá cedo, tiña coller o burro, montar as meiladas no burro e subilas hasta onde están os castiñeiros, e ali depositaba as meiladas e viña con outra vez co burro, levar máis meiladas. Poñíamos as meiladas no carro e empezaba a repartir, como decía, por a parte de Carballiño, Racón, Pousada, Gulfar, Lago, Señorín, non sei se o dixen. Eso era casi todos os días. Venía mucha gente de Mesiego que venían con la meilada que se llamaba, le cambiábamos allí y se le cobraba el 10%, se traían 20 libras, se le mandaba con 18, que eso nos quedaban a nosotros por molerlo. Y después, bueno, yo hacía el recorrido, que ya lo había hecho mi hermano, yo fui el último que hice el recorrido. Subíamos la harina con el burro, que ese carro que está ahí afuera no es el mismo, pero es parecido. Desde aquí, de la Puerta de los Molinos, subíamos los sacos hasta arriba, donde está el garaje ese que está ahí arriba. Y entonces ahí lo cargábamos en un carro grande, con unas ruedas altísimas. Y yo pasé, desde aquí salía, pasaba por el centro, que pasaba por la calle principal, la calle Mosquera, que todavía se podía circular con carros. Iba hasta el cruce, agarraba la carretera y para abajo, pasaba por donde está la Fontela, que había la carretera que iba por detrás, que había una fuente ahí, y estaban los gitanos ahí, que ya existían en ese tiempo. Seguía hasta Dacón, llegaba a Dacón, pasaba por no me acuerdo cómo se llama, por Maside, al llegar a Maside, donde está el puente, que estaba la estación ahí, agarraba para pasar por Negrella y llegar a otro pueblo hasta Cruceiro. Y cuando, eran las cuestiones que siempre pasaba, cuando iba con el macho y tenía que bajarme, que venía el tren, y el macho se me asustaba con el ruido del tren. Tenía que bajarme del carro y agarrarlo por el salar, porque esto era tranquilo. Y bueno, llegaba, eran casi 10 horas todos los días. Botábamos as 24 horas moendo. A mí me levaban para a cama, pero meus pais quedaban, un ou outro quedaban toda a noite, atendendo os muiños, botando o millo, recollendo a fariña e todo. E a min tocábame de baixar de motocarro os granos abaixo e despois de subir a fariña a motocarro. Antes de haber a motocarro había dúas bestas con dous carrillos, unha mula que
tiña a forza Que non tiña motocarro que non despois. tiña motocarro despois, pero era unha muliña pequeniña. Pois había un macho grande que tamén, pero xa non tiña a forza da mula. E eran as dúas que caraxaban. Despois levaba o motocarro, o meu pai comprou o motocarro e íbamos co motocarro, que era máis rápido. E facíamos 2 viaxes no pueblo, sí, pero levaba menos tempo que as mulas. Íbamos no motocarro, xa íbamos polos pueblos, recollíamos o millo, moíamolo, cobrábamos de maquía xa en grau e despois volvíamos de lavar. A veces llegaba a Corcel y tenía 2 tíos ahí, toda la familia mía de Corcel. Había el horno y había señores que venían con la gente a cambiar la harina. Desde las casas traían la melada y el señor se la que nosotros le llevamos la harina molida desde aquí y vamos a buscar el maíz. Llevamos para allá la harina, traíamos el maíz. Y esas eran casas de cambios que le llamaban. Y para el horno también. Eu viñen para aquí, non? Caseime e quedei aquí con meu neno e ele foi para o servicio militar porque nos casamos moi novos, e xa o neno xa camiñaba, pero cando ele se foi para o servicio. Entonces, estes tiñan unhas fincas para ir para arriba, chamas un Marcial, entonces eu iba a traballar con miña sogra, a arar, bueno, botar o millo, facer todo. Traballei como unha negriña. Nós viñamos a través de Toscaña, aquí, as fincas. Aquí había fruta, porque había moita fruta, ali había de todo. Arriba era todo estaba toda a fruta extendida no suelo. Tiñan vacas, tiñan cerdos, todo, criaban todo aquí eles. Era unha casa fuerte. O meu abuelo era a única casa que había no Carbeño que aí tiña luz eléctrica. Non había luz en Carbeño e aquí la tiña. Porque o meu abuelo montou unhas turbinas que eu non me conocín, como era moi xoven, pero non había nacido, morreu no 42 ou algo así, eu nací no 51. E producía luz eléctrica el. Pues, traballaba moito, vendía moito, porque tiña todos que venían moer aquí, seo ou non sei, levaban a fariña a Maside no carro, e ali na Fontela, a Guardia Civil sempre paraban ao meu pai e ao meu tío Severo, que os levaban, a deixarlos pasar e darle parte da fariña, non? Cando era neno, pois, nací no muiño, o sea, non nací no muiño, pero criei ali. Entonces, tiñamos un motocarro, íbamos a recoller o millo no motocarro, levábamolo, eu con 12 anos levaba o motocarro, non lle chegaba aos pedales, para frenar do lado de un lado, o outro, e así. E moíamos os carolos, a mazorca completa. Aquí normalmente a fariña levábase aos muiños de Señorín, que ali foi onde nacín eu, en Señorín. Íbase por Flores, atravesábase por Flores, había un sitio que están os muiños que tamén lle chamaban dos Caxotos, e ali había un sitio de moitísima lama, que chamaban o Trollo, e moitas veces era no inverno o carro e o cabalo quedaban ali embarrados e tiñan que ir a axudarlle pois, para que se movese. Despois xa tamén a xente os que non eran panadeiros, que traían o seu grau para moer, pois o traían e esperaban e o levaban, ou a veces se lle levaban no carro tamén con outras, así, as que lle chamaban as miladas. Pero normalmente de aquí levábase ao forno de Señorín. De Señorín había 3 fornos. Había o da tía Julia, que era precisamente tía de meu pai, había o da Concha e o outro, a verdad, que non me acordo como se chamaba. O fincapé é sobre todo nos fornos. Nos fornos é que eran a mellor clientela para esta xente que iba co carro da fariña. Era a mellor clientela porque ali no forno era onde facía, por suposto, facías o pan, e tamén supoño que se compraría pan, e habría xente que iba ali ao forno para despois tratar co pan outra vez, para vendelo na plaza, no Carballiño, onde fora, non? De verano era cuando venían las cosechas, porque había otra cosa,
cuando era hora que se recogía el maíz, ahora en octubre, eso creo que se recoge el maíz, a veces lo traían muy, o sea, lo desgranaban o lo debullaban, lo traían muy blando, sin secar. Entonces el molino cuando se pegaba y se encintaba por la humedad, entonces había que muchas veces guardarlo para que se secara un poco, no se podía echar al molino, porque ya digo, agarraba una cinta todo alrededor y había que levantarlo para picarlo. Que para picarlas había que tener un cuidado, porque eran moi duras, entonces en vez de saltar cousiñas pequenas, saltaban un poquinho máis grandes, e pegabanche na cara, que eso daba gusto. Moito chispazo tamén, non? Sí, Porque eran moi duras. Eran moi duras, había que poñer unha chisma na cara para que non se pegara na cara, e eran moi malas de picar, tamén despois dudaballe moito o pique. La del centeno, bueno, soltaba unas chispas, que era otra piedra, y mi mamá tenía las manos negras, que era la más esclava de la casa, pues claro, nosotros éramos todos los muchachos pequeños. Ella era la que picaba para moler el centeno. O que hai que saber é para facer se non tuviera o reonado. Eso sí que hai que saber. E o reonado que non vinha a facer eran uns irmãos que había nas Turesas, que me contou a historia aquí, indo aquí, apareceron un día aquí uns panameños, empezaron a oírnos falar de que eran, o sea, que andaban por aí de criados, e que andaban, eso contaba un ao outro. E máis que iban facer os reonados dos muiños. Entonces aí foi cando eu entrei en conversación. E dixenlle, onde iban facer os reonados do muiño? Pois mira, iban facer o do Cuco, o do viaducto, iban facer eso tal e cual. E dixenlle o do viaduto, pois sí, era o que nos contrataba. Pois o Pepe era meu pai, ás veces o don Mersindo, e entonces foi cando lle expliquei quen era, e desde aquela pois collemos bastante amistad, porque esos eran difíciles de facer, porque primeiro iba un pequeno, iba un máis grande, e iban en Chafán tiñen un ángulo, ese ángulo sabían eles, e eso era máis difícil, e además facías unha vez cada 10 ou 15 anos, cando a pedra se gastaba, pois ibanlle facendo eso, pero eso non o facíamos nós, que non sabíamos. Nós, si, cada vez que víamos que o muiño, a fariña non salía tan ben feita, había que levantalos, que desmontalos de todo, había un burro, que chamaba un burro, que collía as pedras e daba a volta, picábanse, volvíase a dar a volta e volvíase a poñer no sitio. Eso era o que o máis traballo que había no muiño. O muiño a mí parecíame enorme, porque era grandísimo, estaba situado aquí case onde estamos nós agora. O grau que se moía sobre todo era centeo para as panadeiras de Señorín, que entonces as mulleres de Señorín eran casi todas panadeiras. Entonces había un carro con un cabalo, e normalmente no muiño había un criado que se lle chamaba, e iso era o que estaba para repartir, levaba a fariña e traía os sacos co grau. Solían ser sacos daqueles decían de 100 libras, eu non sei se era moito ou era pouco, a mí parecíame moito. E entonces nunha moa, nun muiño, moíase o centeo, no outro o millo, no outro o trigo había pouco. De trigo máis ben o que lle chamaban meiladas, eran así pouquiñas cousas. Que era o que máis se moía? Millo. Millo, non? Millo, sí. Millo do país? Millo do país. Millo do país. E despois, cando eu non me acordo, nin a pouco máis non me acordo do hilo. Viña meu tío aquí ao Porto a traer o centeo, o sea, o trigo e o centeo para facer o pan. Son as únicas panadeiras que eu acordo. Era unha señora moi maior, eu xa vía moi maior, e esa viña o que se dicía
a limpar o centeo, había aqueles cribos que había, a limpalo para quitarlle toda a palla que traía e así, para unha señora de Arcos que se chamaba señora Julia, que viña así a ganar o xornal. E na época do Cornello, que lle chamaban o Cornello, pois que sabes que son, que ven no centeo, que é negro, que non sei que, decían que era, mira, aquí decían, aí só ale moitos cartos porque é para a guerra. Eu despois xa supe que era para outras cousas. E as rapazas de Señorín que viñan a limpar o seu centeo, levaban máis tempo en buscar grauciño a grauciño do Cornello, que lle chamaban, que limpar o outro. Porque naqueles tempos, fíxate, faloche, o mellor do ano 50 ou así, e pagaban 1000 pesetas o kilo. Entón, as rapazas de Señorín vestían todas moi guapas porque ganaban os cartos para os vestidos vendendo o Cornello. E vendíanlo a xente de Dacón, porque eu acórdome de velo estendido en Dacón ali nas aceras, para que se secase. E ademais, a traballar, pois, que sei, a mellor no día sacábase 20 ou 30, non sei exactamente, pero 20 ou 30 libras. E 30 libras por 5 pesetas eran moitos cartos daquela. O forte era desde o mes de setembro ao mes de diciembre. Era cando se facían as cebas, e eso todo. Neses muiños tiñan un problema, entonces acudían a nós, que collíanlle a pea moi pronto. Os nosos non collían tan pronto a pea. A pea é cando o río trae moita agua e a parte de abaixo do muiño sube moita agua e non deixa andar o rodicio. Esa é a pea. Aquí, por exemplo, cando había crecido non podía traballar este de aquí. O outro sí, porque o outro como era pola presa, cerraban a presa onde empeza a piscifactoría e non tiñan problemas, pero este si este había crecido non podían mover, pasaban todos os muiños casi igual. Recordo unha, non che podo dicir o ano, pero posiblemente tería eu 14 ou 15 anos e a saber si que lle collemos medo a enchenza do río e fomos dormir a casa de miña tía Chelo, de Aurelio. E depois, cando chegamos ao día seguinte, xa estaba, xa baixara ao río. Pero entonces chegara, dixera che que a casa tiña 9 escaleiras, pois chegara a auga segunda escaleira, que eso non era normal. Acordo que miña nai, a cociña era a cociña de ferro económica, que botara 15 días cociñando encima da cociña en sillas. Para non mollarse. Para non mollarse, que chegaba a agua onde se metía a leña a cociña. E botáramos así 15 días. As mesas, que había mesas flotando na agua e nós comíamos o pouco do quente que comíamos, pois comíamos no plato encima das sillas. Eso acordo moitas veces. E despois non dábamos dormido de noite, porque nos faltaba o ruido do río. E non dábamos dormido, aquela tranquilidade, aquela paz. Eso moitas veces me pasou de non dar dormido. O río se levou moita agua algún día? Bueno, levou tanta cando estaba na piscifactoría, que foi a única vez aí na piscifactoría do Estado, entrou, pasou por arriba dos muros, e levou troitas, e levou peixes, e levou todo. E iso ya aquí tamén, bueno, entrou case ata cerca das portas das ventanas dos muiños. Foi a crecida máis grande que eu recordo, deu ser polos anos 50 ou 50 e pico por aí. Estaba traballando na piscifactoría con Enrique Delfino, que é o pai do muchacho que traballou no Banco Bilbao Vizcaya, que se chama Manolo. Son, creo que Catherine Maxo. Traballei con eles aí. E aí ordeñei non, desovei troitas e salmóns por cantidades industriales. Arreda troitas así todo no esto, perdalle a barriga e salía para fora da bandeja. E despois buscaba os machos e botaba con outro señor que estaba al lado aguantando eso, con una pluma, revolvía el semen para que las huevas se embrionaran. Los embriones, claro. Después en el laboratorio había que cuando salían los alevines se le veía ya la cabecita dentro, entonces había que limpiarlos y o sea, todos los días y todo eso. ¿Y en la otra piscifactoría qué hacías, en la de arriba? Bueno, la de arriba criaba truchas y vendía.
Arriba tamén Estuvo desovadas nas las dúas, truchas grandes, arriba que se las vendíamos esas desovadas por mí y criadas por mí, se las vendemos al Useiro, como se chama, o que está en Useiro, o convento. O convento do Useiro. O convento do Useiro. Le vendemos las truchas, lo vinieron a buscar ahí, ya le viene de 6 o 7 centímetros y para llevarlas para el río de ellos ahí. Eso también hace un bojote de Bueno, que eso te fue a buscar a Inglaterra. Claro, a Inglaterra. A buscar a Inglaterra porque viniera para la piscifactoría. A piscifactoría foi expropiada en tempo de Franco. Na casa de Río, que era a fábrica de papel, vivían a miña abuela, un tío meu, chamaban Cesario, íntimamente, non me recordo. E además, ali onde estaba o cubo, o tanque de agua, viviu o guardarríos, os pais do Chan, os pais de Lucrecia, aí viviu. Depois foi cando lle fixeron a casa na que batería ao guardarríos. Eu, cando viñemos para aquí, que nos trouxe o meu pai, tiña 7 anos. Estaban facendo esa casa de aí, ainda estaban construindo a partir das ventanas para arriba. E despois aí detrás era o que era o monte dos Filomenos, que é onde está agora a fábrica do papel, que ainda antes de facernos esta casa, aí para meu pai, para o encargado, ainda vivimos na do papel aí 2 ou 3 anos. Sí, que eu teño de eso, que ainda íbamos a Longoseiro á escuela. De finales de junio, como non había piscinas, era a zona recreativa e de baño. Zona turística, baixaban os da residencia. Os da residencia viñan para aquí. Todos os da residencia, que había sobre 250 ou 300 personas, daquela maioría eran familias con 3 ou 4 rapaces, e así mozotes, e viñan a extindirse por aquí, que o que está ahora urbanizado ou aquí ajardinado antes era monte comunal. Viñan as de Mesego a lavar aquí ao río, despois encima das toxeiras e por aí, e extendían a clarear a roupa. Isto parecía así un xardín de roupa, de sábanas, no verao había moito ambiente, pero no inverno isto era moi solitario. Do río a xente escapaba no aspecto da habitabilidade, pero as necesidades e máis algo, a industria que había daquela época, que eran aserraderos e muiños. Bueno, o serradeiro, aí ao principio das Barcias había. Si, o serradeiro onde está agora o xardín, onde está a pasarela, sabía aí que se nota a presa. É por iso cando viñan aquela presa ao mandar agua para as Barcias, que estaban así a nivel do río inclinadas, entonces facías aí do lado izquierdo baixando e do lado dereito do margen do río facías aí un lago grandísimo. No ano 60, cando empezou a funcionar a piscifactoría, as primeiras troitas que viñeron para aquí eran arcoíris, que eran unha especie de Norteamérica, eran moi voraces, desarrollaban moito, non tiñan as pintas roxas como estas. Como estaban funcionando outras 2 piscifactorías, creo que era Veral, lle chaman, en Lugo, e a de Cotobade. A de Carballedo, aí ao lado de San Jorge. Así os alevis primeiros viñeron de aí, depois, dada que a produción era maior, era ao contrario, proporcionaban aquí tamén. E hubo así algúns experimentos, como os salmones do Danubio, que trouxeron do Danubio unhas huevas embrionadas, e como aquí non se reproducían ben porque desovaban así moi tarde, que creo que era en marzo ou abril, e despois co calor as huevas se estropeaban, entonces hasta soltaron aquí, leváronos pa Ulla e pa Eu, por aí, pero deixaran aquí media docena ou así. Creceron tanto e chegaron a ter 12 kilos. Algúns que colleron por aquí de 12 kilos, pero eran tan voraces que aí desde o puente, daquela había unhas
bandadas moi grandes de bogas e peixes. Entraban ya as bogas e os peixes que as bogas saltaban pa fora. Víalos desde o puente, era como un submarino, era realmente como un submarino, víalos ir aí o río arriba así todos tranquiliños, eran os jefes. De todas formas, a piscifactoría antes tiña moito atractivo para a xente toda. Sí. Todas as visitas que viñan, toda a xente que viña ao Carballiño, a visita obligada viña aquí. Había 2 días de visita á semana, que eran os xoves á tarde e os domingos á mañá. No aspecto de bodas, cando había unha boda viñan por aquí a facer o reportaje exterior na entrada, facían a entrada do parque e aquí aí nesa parte a salida, a entrada do puente e aquí a salida. Sí, había excursións de rapaces, é que tamén había moita máis produción que ahora, estaba todo, que son os estanques todos cheos de troitas e todo. Viñen pa aquí no ano 89 e dende ese ano pois levome dedicado aquí ao cultivo da troita común para repoblar os ríos da provincia de Ourense e tamén incluso para outras provincias. A parte da laboura de repoblar os ríos e de criar os peixes, pois tamén facemos divulgación e educación ambiental e tamén asesoramos as asociacións de pesca en como xestionar os cotos de pesca, como producir peixes para mellorar a gestión dos ríos. Traballo non só aquí na piscifactoría, senón un pouco por toda a provincia de Ourense, en diferentes estudios, en diferentes cuestións relacionadas cos ríos, sempre, en colaboración co Servicio de Conservación da Natureza de Ourense. Levo troitas a diferentes partes aos diferentes ríos de toda a provincia, facemos muestreos de electropesca, facemos divulgación por os colexios, tanto de aquí da comarca como aquí na piscifactoría, como tamén en diferentes charlas e diferentes cursos na aula do río, moito en Ourense e nos colexios que así nos demandan. Nestos 35 anos xa, casi 34-35 anos que estuve aquí, pois vin que houve unha evolución no río pois moi importante. Ainda me acordo pois de cando o río tiña serraderos, a noria do aserradero, pois recordo pois moitos máis pescadores, agora hai menos pescadores, pero vimos un pouco a transformación do río Arenteiro, cada vez máis enfocada á pesca. Creouse aquí o primeiro coto sin morte de Galicia, creouse o primeiro zona de pesca para discapacitados de Galicia, creouse o primeiro canle intensivo e outras cuestións aquí do río. Vin riadas moi grandes que inundaron xa por 2 ou 3 veces toda a piscifactoría, cubrindo o ponte, cubrindo hasta o tellao, e vin secas moi importantes tamén, que houve anos que o río apenas traía 15 a 20 litros por segundo. O que notei ao largo dos anos é que a demanda de agua do río cada vez é maior para a población de Carballiño e creo que incluso outros concellos, e eso pois vai en merma das poblacións de peixes de aquí. As poblacións de peixes teñen evolucionado máis menos cos anos, pero é un río bastante sano e bastante saludable en canto que é o coto de pesca. Que nos depara o futuro? Pois xa digo, mellorar a xestión do río, mellorar a xestión da pesca, mellorar a xestión da agua. A agua é a vida que mantén o río e eu dende aquí pois quixera que todos o víramos como algo que é noso e que o temos que protexer e que o temos que cuidar e que o temos que disfrutar. Teño visto moitas generacións de carballineses aquí bañándose no río e disfrutando do río, e há moitos tamén pescando e disfrutando dos paseos e do parque, do río, a miña reflexión final é que cuidemos esta joia natural que temos e que entre todos poñamos o noso graniño para cuidala e preservala.
detalle que vin eu que jamás volvín ver non fai moitos anos, sería no ano 70 ou por aí, máis ou menos. Houbera un fenómeno no río que jamás o volvín ver nin nunca non o vira hasta aquela. Eu estaba traballando abaixo, empecé a berrar túa nai: José, ven aquí pronto! Eu botei a correr que pensei que lle pasaba algo. E que era? Eu jamás vin semejante cantidad de peixes e troitas na cima da agua, saltando. Todo o que era o río estaba cuberto de peixes e troitas. Cando empezaron a escasear as troitas, aumentaron as bogas e os peixes. Entonces dixen, nada, as bogas están comendo as huevas das troitas. E collín unha rede e boteina no río e saquei como que non se entera o guardia río, senón máis así. Collín como uns 30 kilos de peixes ou así. O tempo van cambiando, as troitas, as poboacións piscícolas van diminuindo e aparecen unhas necesidades novas, como é a creación dun canal de alevinaxe para estabuladas unhas troitas centroeuropeas, troita común, pero centroeuropea, para soltar nun curto intensivo que se crea posterior ao tradicional. Entón, pero aí consta dun curto intensivo de 3,5 km de un curto tradicional onde se preservan as troitas autóctonas. No intensivo fanse unhas soltas semanales de sobre 2.000 troitas semanales as que se soltan no curto intensivo, e na parte de arriba pois están as cañas moi limitadas para fazer unha estatura moi limitada, moi controlada tamén. A Sociedade de Pesca Deportiva Arenteiro nace no ano 1963 cunha función de preservar o río das agresións ecolóxicas, defender a pesca tradicional e ao mesmo tempo pois consorciase con medio ambiente para facer un coto importante en Galicia. E por desgracia temos que aparecer tamén en certos vertidos que ao longo dos últimos anos foron aparecendo. Digamos que sufriu un envenenamento por soja cáustica no ano 1997, posteriormente houve outro envenenamento, unha mortandade de 1 millón de troitas na Tarinsa, a piscifactoría industrial que había no Carballiño. Hai vertidos puntuales, a Sociedade de Pesca, pois isto é unha das temas fundamentales no que está, é dicir, preservar o río das agresións ecolóxicas. Mira, eu o muiño tuvo un momento de moitísimo traballo. Despois, claro, que todo vai cambiando, empezou, cando xa a xente non traballaba tantos montes aquí, xa non había tanto centeo, empezaron a vir fariñas, dicían, veñen fariñas de fora. Ora veñen fariñas de Zamora, de Salamanca, de por aí,
entonces xa baixou máis a cousa, porque xa viña a fariña, non había que moela, e o pan era máis blanco, a xente xa mellorara un pouco a súa forma de vivir, e ali empezou a baixar un pouco. Me quedaba, bueno, foi decaendo, e mira, eu penso que a actividade última do muiño foi por alá polo ano, entre os anos 59 e 60. Cando empezaron a vir os muiños todos caseiros, eléctricos, iso foi cando aí empezou a decaer. Eso ya pasó hace 50 años. Ahora ya ni molemos, ni peneiramos, ni hacemos nada. Bueno, algún día había que jubilarse. Claro, xa eran horas.